Agora que xa coñecemos que é o antíxeno e que é o anticorpo, que son os anticorpos, vamos a falar da reacción inmune, que é cando se xuntan antíxeno e anticorpo. Entón, a reacción inmune é o proceso que ten lugar cando os anticorpos se atopan co antíxeno. Chámase reacción antíxeno-anticorpo. Entón, que pasa neste proceso? Pois que cando os anticorpos que están no noso sangue se encontran co antíxeno, que provocou que estes apareceran, se unen a él, a este antíxeno. Para que? Pois para destruílo. Entón, se forma o complexo antíxeno-anticorpo. Tanto antíxeno como anticorpo se unen entre eles mediante enlaces débiles, que son pontes de hidróxeno, forzas de Van der Waals. Entón, esta unión é reversible. Aquí vemos os antíxenos, os anticorpos. Este sería o complexo antíxeno-anticorpo. Recordade que falamos que os anticorpos tiñan... que os antíxenos tiñan un lugar onde se unía os anticorpos, que era o epitopo. Está aquí, antíxeno, e aquí os anticorpos, non? Pois a unión era o epitopo. E o lugar do anticorpo que se une co antíxeno se chama paratopo. E así xa formamos o complexo antíxeno-anticorpo. Entón, despois de formarse este complexo, o antíxeno será fagocitado. Aquí nos di que a reacción antíxeno-anticorpo é totalmente específica. Que quer dicir isto? Pois que nós creamos o anticorpo adecuado para unirse ao antíxeno que entra no noso organismo e que é capaz de destruílo. Entón, o anticorpo que nós temos recoñece entre miles de determinantes antixénicos aquel compatible con el. Os determinantes antixénicos eran os epitopos, é dicir, a zona onde se unía, non? A zona do antíxeno coa que se unía ao anticorpo. Entón, eso que é unha unión específica, é como dicir que unha chave só serve para unha pechadura. Non sirve calquera chave, non? Para abrir unha pechadura, pois isto é igual. Entre as reaccións antíxeno-anticorpos máis importantes están a precipitación, a aglutinación, a neutralización e a opsonización. E imos ver en que consisten cada unha delas. Esta sería a precipitación. Consiste en que se unen antíxenos e anticorpos solubles. Entón, cando a unirse, o que pasa é que se forman complexos 3D moi grandes que deixan de ser solubles e precipitan. Isto favorece que logo se fagocite este complexo antíxeno-anticorpo. A reacción de aglutinación consiste en que os anticorpos, chamados aglutininas, se unen aos antíxenos que están na superficie dos patóxenos. Entón, se forman así agregados e así os patóxenos xa non poden infectar máis células. Aquí nesta imaxe tamén o vemos. Vemos os antíxenos, os anticorpos, e se unen, entón se forman uns agregados, polo que estes patóxenos xa non poden infectar a outras células, porque están aí como retidos. A reacción de neutralización consiste en que os anticorpos se sitúan na membrana plasmática da célula e por riba deles se unen, quero dicir, os antíxenos se unen a eles, pero eles quedan os anticorpos como entre os antíxenos e a célula. Entón, así, os antíxenos non se poden unir ás células e matalas. Vemos aquí varios exemplos. Este sería as células
estes serían os anticorpos e estas serían as toxinas. Entón, se as toxinas as capta os anticorpos, xa non pode chegar á célula. Aquí, os anticorpos bloquean a bacteria e xa non pode infectar. E aquí tamén pasa. Os anticorpos o que fan é impedir que os virus infecten as células porque se poñen polo medio e non deixan que o virus ataque a célula. E o último tipo de reacción entre antíxeno e anticorpo máis importante sería a opsonización. A opsonización consiste en que os anticorpos, que neste caso se chaman opsoninas, que vemos aquí, o que fan é se unen aos determinantes antixénicos ou epitopos, que era o lugar do antíxeno polo que se unía ao anticorpo. Entón, os anticorpos se unen aí a ese epitopo e o que fan é un proceso recubrir toda esa zona e así favorecer a fagocitose do antíxeno, porque este proceso, ao ter as opsoninas cubrindo o epitopo dos antíxenos, fai que a fagocitose, fai que os fagocitos se adeiran máis facilmente ao antíxeno. Vedes, temos o microorganismo patóxeno ou antíxeno, non? Temos os anticorpos que son opsoninas. Entón, estos anticorpos se unen aos determinantes antixénicos ou epitopos, é dicir, ás zonas que se unen, as zonas onde se une o antíxeno ao anticorpo, pois están ocupadas cos anticorpos, estos especiais. Entón, recubren así e isto favorece a súa fagocitose, fai que as células fagocíticas se unan de forma máis fácil a este patóxeno. E así, este patóxeno pois é digerido é fagocitado polas células que levan a cabo a fagocitose. Entón, xa eliminan este tipo de microorganismo patóxeno. Dixemos que cando tiñamos un antíxeno dentro do corpo se creaba un anticorpo específico e se provocaba unha reacción antíxeno-anticorpo que creaba o complexo antíxeno-anticorpo e este se eliminaba mediante precipitación, aglutinación, neutralización ou opsonización, non? Entón, agora vamos a ver como son as respostas inmunitarias. É dicir, as respostas do sistema inmune á presencia dun patóxeno. Cando un patóxeno entra no noso corpo, o sistema inmunitario detecta e a resposta que vai a levar a cabo o sistema inmunitario se coñece como resposta inmunitaria. As características da resposta inmunitaria son as seguintes. A primeira é que é específica. É dicir que para cada axente invasor o sistema inmunitario vai a crear unha resposta concreta para ese axente invasor. E esta resposta non se vai a activar se aparece outro axente invasor, senón que para ese segundo axente invasor diferente se crearía outra resposta adecuada para el. Especialización. Segunda característica da resposta inmunitaria, pois que cada resposta fronte aos patóxenos, é dicir, aos antíxenos, vai a ser adecuada a el, vai a ser especializada para ese antíxeno. A resposta inmunitaria tamén é diversa, é dicir, que hai moitos tipos de respostas diferentes segundo o microorganismo ou toxina ou virus que penetre no noso organismo. A resposta inmune ten memoria. Que significa isto? Pois que se nós entramos en contacto cun antíxeno
e o noso corpo produce anticorpos para loitar contra el, esta resposta queda registrada no sistema inmunitario, entón de maneira que as seguintes respostas fronte ao mismo antíxeno van a ser moito máis intensas, rápidas e eficaces. A resposta inmunitaria é autolimitada, é dicir, que o sistema inmunitario se regula e no momento en que xa loitou contra o antíxeno, comeza un estado de repouso, non está traballando constantemente. E a última característica da resposta inmunitaria é a ausencia de autorreactividade. É dicir que a resposta inmunitaria fai que non se lesione cando se está loitando contra o antíxeno, contra os microorganismos, toxinas ou virus, non se ataca ao resto do corpo, senón só a esas sustancias que queremos eliminar. E esta característica, esta ausencia de autorreactividade, se relaciona co termo tolerancia. O sistema inmune debe recoñecer e tolerar os compoñentes propios e non ser as respostas fronte a células ou moléculas do propio organismo. Se falla esta tolerancia, é dicir, se hai erros neste mecanismo, se producen as enfermedades autoinmunes, que imos ver ao final do tema en que consisten. Pero, como introdución breve, vos digo que as enfermedades autoinmunes sería que o sistema inmunitario loita contra o propio organismo. Recoñece como axeno, como non propio, células do propio organismo, sustancias do propio organismo, porque hai un erro na tolerancia do sistema inmune. Dixemos que cando entra un antíxeno no noso corpo se desencadea a resposta inmunitaria para que se fabriquen os anticorpos adecuados e loiten contra el, non? Pero todo isto ocorre en varias etapas e para que ocorra a resposta esta inmunitaria teñen que cooperar tanto linfocitos T como linfocitos B como macrófagos. E a resposta inmune se pode clasificar en resposta inmune primaria e resposta inmune secundaria. Cal sería a resposta inmune primaria? Pois a que se produce cando contactamos por primeira vez cun antíxeno. E a resposta inmune secundaria sería cando de segunda vez ou máis entramos en contacto con ese antíxeno, entón xa o sistema inmune noso, como xa ten memoria, vai a actuar contra el máis rápido e de forma máis intensa. E a resposta inmunitaria específica pode ser humoral ou celular, que xa falamos que a facían os linfocitos T e os linfocitos B. Hai unha teoría que se denomina a teoría da selección clonal que nos explica certas dúbidas que temos con respecto á produción de anticorpos en contra dos antíxenos. Porque dixemos que o sistema inmunitario pode responder a millóns de antíxenos extraños diferentes dunha maneira altamente específica, non? Que cada vez que tiñamos entraba un antíxeno no noso corpo, creábamos anticorpos específicos para el. Entón, como pode ser que tendo só unhas decenas de miles de xenes nas nosas células podamos xerar ata 100.000 millóns de anticorpos diferentes? 100 millóns de anticorpos diferentes. Pois isto é debido a que durante o desenvolvemento, cando se xeran os linfocitos B, recordade que se xeraban na médula ósea, se producen combinacións e recombinacións entre os xenes que producen os protómeros que van a formar os anticorpos. Recordade que se formaban os linfocitos B e a partir dos linfocitos B
tiñamos lugar, a ver que busco, cando se activaban podían dar lugar a células plasmáticas que producirían anticorpos ou a células de memoria. Pois, así, desta maneira, como se produce unha combinación e recombinación entre os xenes que van a producir os anticorpos, se xeran ata 100 millóns de linfocitos B diferentes. E logo, cada un destes linfocitos B van a ter na súa superficie uns receptores que se adaptan a cada antíxeno diferente. E se un antíxeno se une a un destes receptores, se activa o linfocito e se reproduce, reproducindo clóns del mesmo, e todos eles terán a mesma especificidade antixénica, é dicir, que van a ser específicos para loitar contra ese antíxeno. E todo isto se denomina teoría da selección clonal. E o mecanismo que explica tamén a memoria inmunitaria tamén está relacionado co esta teoría, coa teoría da selección clonal.